As faces do diamante é un libro de relatos, ten un total de 10 relatos, todos eles independentes, que tratan distintas historias que abranguen un espacio temporal amplo. Son ademais relatos que se van interrelacionando entre sí, porque os personaxes que aparecen nun relato reaparecen noutro relato posterior como protagonistas. Son, ademais, relatos que teñen como elemento característico fundamental as distintas perspectivas en torno á historia que se plantexan cada un deles, non? É dicir, por iso o título, As faces do diamante, trátase de unha visión plural ou poliédrica acerca de determinados conflictos que se van plantexando en cada un deles, non? Por exemplo, nun caso é a historia dunha rapaza que vive no gueto de Varsovia, entón está a problemática iso dos xudeus do gueto. Noutro caso, é a problemática das promesas cumpridas, das promesas que custa cumprir, porque son demasiado, todas as consecuencias que eso supón, e entón os puntos de vista dos distintos personaxes, dos distintos membros da familia, o avó, os fillos, os pais. O que eu quería contar neste libro son como unha realidade pode ter distintas visións segundo a óptica de cada personaxe, non? Segundo a problemática de cada personaxe. Ese era o obxectivo fundamental dos relatos. Moitísimas gracias. Vale. Ola, boa tarde. Bueno, pois eu veño a acompañar hoxe a Celia na súa presentación deste magnífico libro e a verdade é que vou a meter nalgún que outro compromiso porque algunhas das preguntas que lle vou a facer en relación cos relatos creo que son un pouco persoais. Entón, vamos a ver que é o que nos ten que contar dela mesma e se nos vai abrir e nos vai contar a verdade.